Festival que? Ah, o Moro. Gastronómico, non? Ah, no, de ollos de boi, que é unha feira do mar, cousa marítima e así tradicional. Ai, audiovisual! Queredes axuda para un festival audiovisual? Pois, para iso tendes que chamar ao Gadín, meus meniños. Si. Escolar. Caramba. Sí. No, daquela non que os da Gadín, se non é profesional, non queren. Pois a Deputación é vos o mellor. Xa, claro. Esa manía que lles entrou de eliminar as subvencións nominativas, pois agora non hai con quen falar. Non, imposible. Non, a señora política está reunida, é imposible hoxe. A ver, eu de vos miraba de facer un crowdfunding deses que agora están moi de moda. Está ben. Pois, non sei, a ver, deixome un pouquiño a ver que podo facer, vale? Esperad un minutiño. Xefa! Dime. Unha asociación que queren cartos para un festival audiovisual escolar. Un festival audiovisual escolar? Como, pero iso é cousa da Consellería, non? Xa, pero é que é en Boiro, dis que é sen ánimo de lucro. Sen ánimo de lucro, pero ben que piden cartos. Eso sí, son tan amigos de pedir cartos, vean, se non é para a festa da xuventude, é para un evento cultural, pero esta é a cidadanía que temos. Se non é por non dar cartos, pero se fose unha escola deportiva ou un evento turístico, pero unha asociación cultural local que promove audiovisual entre os nenos, o menos sei. Que chamen os artistas, non? Que van de gala en gala, pero non teñen un caso, creo que cobran pouquísimo. Pouco cobran, que de feito van gratis, sí. Ademais, creo que puxaron cartos no crowdfunding. Eles o que necesitan, é o que me dixeron, necesitan liquidez para facer, non sei, uns obradoiros máis para dar os premios. Obradoiros? Que impartirán eles, segurísimo. Home, non sei. Pero, bueno, déxame facer unha chamada e falamos agora, sí? Veña, claro. Hombre, a que debo este honor? O prazer sempre é meu, xa o sabes. Xa sei, non, quería saber se ti quixeras, quería saber. Mira, chamábate por un motivo. Resulta que hai aquí unha xente que, bueno, fan un festival audiovisual escolar e precisaban un empuxonciño do comercio local. A Asociación Cultural Ollo Boi. Ollo Boi? Si, mulleres, xa conozco, leveu 6 ou 7 anos poñéndolle cartos, sí. Que sería desta vila sin estes empresarios? Sin os empresarios, dis. E sin políticas como a ti, cuidado. En fin, bueno, pois o que podemos facer, se lle podes buscar un poquinho de financiación, na mesma gala presento algún premio ou algo, así xa o agradezo en público. Bueno, financiación é o que faga falta, se vas dar un premio ainda vou dar eu outro. Veña, claro que sí. Oi. Sí? Xefa, logo non poderia ir eu tamén? É que dis que o ano pasado estivo unha gala fantástica, moi divertida. Vale, apúntaste, pois imos todos, non? Aparte, este ano sei que vai andar por aí uns chavaliños, os do método sueco que ganaron xa 2 mestre Mateo en tema de webserie. Vai estar Parrocho, Carlos Ares, o do pilote, que aparte é o presidente da academia, sempre se lle pode pedir algo. E máis Zarauza tamén, Alfonso Zarauza, Kike, o do Skrivinsky, Miguel de Lira, bueno, unha chea de xente, unha rapaza que baila tamén, bueno, bailar ao final acabemos, vamos a acabar bailando todos, pero bueno, eu que sei, se non lle importa xa vou eu tamén, axudolle a vostede a dar un premio, así de paso xa levo, porque se quere beber, pode beber, que eu despois traio o coche, vale? Un bombardeo, sí. De acordo, entón encargaste ti de xestionar todo isto, verdade? Todo. Chao. Veña, chavales, que é pa hoxe, coño.